Un cambio é aproveitar cada segundo. É explorar o descoñecido, baixar o máis profundo. É poder compartilo. É vivir o presente e o pasado. Un cambio é esquecerse do tempo. É simplemente desfrutalo. É coñecer a tradición. Sentir a brisa do mar. E deixarse levar. Precisas un cambio? Lugo cambia.